Clara sufriu unha lesión cerebral ao nacer. Manuel ten síndrome de Down. Sen embargo, esta discapacidade non nos fai diferentes. Traballan nunha panadería e hoxe están especialmente contentos porque comezan as súas vacacións. A todos nos entusiasma vivir novas experiencias e voar sempre resulta excitante. A información ofrecida de forma clara e sinxela é esencial e facilitará que o turismo sexa máis accesible. Se todos temos acceso á información, poderemos gozar máis e mellor das nosas vacacións. Viaxar permítelles a Clara e a Manuel coñecer xente nova, outros lugares, outros costumes, outra cultura. E isto enriqueceos como persoas. Facendo turismo, poderemos gozar de moitos xeitos. Poderemos coñecer outros modos de vida, obxetos e aparellos de outras épocas. E tamén se pode gozar con actividades ao aire libre e na natureza. Sempre se pode converter nunha diversión. O turismo tamén é saúde. E moito máis. Permite saír da rutina diaria, cambiar de aires, gozar da natureza, compartir vivencias. En definitiva, o turismo ofrécelles múltiples opcións e maneiras para desfrutar.